O Pleno da Deputación de Pontevedra arrancou o seco a intervención do portavoz da plataforma SOS Sanidade Pública. Juan Manuel Loureiro denunciou as deficiencias que presentan na actualidade o sistema sanitario galego e pediu o apoio da corporación. Estamos aquí para pedir o apoio deste Pleno e que se faga eco das nosas reivindicacións ante o goberno galego por ser o competente no relativo á saúde das galegas e dos galegos. Sobrecarga de traballo, abandono da atención primaria, longas listas de espera e privatización do sistema. Esas foron algunhas das cuestións que abordou o seu portavoz da plataforma. Ademais, Loureiro criticou o comportamento que está tendo a Xunta de Galicia con respecto a este sector e exixiu o cese da política actual de desmantelamento dos hospitais. Queremos rematar coa política de precariedade laboral dos servicios de saúde, baseada en gran medida na explotación laboral. Non se contrata novo personal. Se incrementa o horario aos profesionais actuais. Isto é igual a peor atención ás veciñas e aos veciños que acceden aos servicios de sanidade pública. Loureiro pediu a Corporación Provincial que se faga eco das súas demandas e recordou que o 9 de febreiro volverán a sair á rúa para exixir un cambio na política da Xunta.